o cal demostra aquela iniciativa individual cativa que posiblemente tivera problemas a andar como todas as agrupacións dende o principio, pero hoxe imos ver precisamente esa consolidación a través de distintas generacións que compoñen o grupo que hoxe temos o placer de telos aquí. Van o repertorio seguinte interpretar Hai Rianxo, Na beira do mar, O Vira Vira, La Bella Lola, Muiñeira Tradicional, A Rianxeira e O Galo, con toda que, efectivamente, é un traballo máis complexo porque na mesma peza hai distintas fonías, distintos acordeóns, distintas personas que cumplen distintas tarefas e, polo tanto, é un traballo máis complexo, pero ao mesmo tempo tamén máis enriquecedor para o conxunto do grupo. Este entón era o grupo de acordeóns, ou a Escola de Acordeóns do Centro Veciñal Cultural. Xa teñen nome, Cataventos, magnífico e bonito nome, como tal, que lle permita ver para todas as direccións como fan os cataventos, pero tamén recoller as influencias múltiples como teñen os cataventos. Non